Bueno, asistimos ao espectáculo de cada pleno, que vai crescendo. Usted empeza dicindo que lle sorprende que nunca preguntáramos nada por este asunto. O que me sorprende a mí é que non teña información das veces que nos preguntamos, incluso a que foi vostede, o que nos deu as nosas preguntas e as nosas peticións incompletas, por certo. Por eso, ademais, do día 5 de novembro, tivemos que facer outra o 8 de novembro, e como seguía sendo incompleta, tivemos que solicitar outra o 11 de novembro, recordando os dereitos que nos asisten como concelleiros desta corporación ou como representantes públicos. Faime gracia cando dice que non van cobrar nada. Xa cobran abondo, unha vez máis, Marta, digo unha vez máis, xa cobran abondo porque ademais son vostedes os que deben recordar cal foi a primeira medida que adoptaron ademais sentarse como equipo de goberno. Ou hai que recordar, incluído salarios que correspondían a trienios que non teñen acreditados. Ou hai que recordar. Fala vostede que o que se fixo foi unha actuación de poda e que se mellorou a zona. Ainda hai ali un lameiro de toda o estropizo que vostede está falando. Ainda hai ali un lameiro, xente, coa tala, non coa poda. Coa poda non será un estropizo, coa tala sí. Por esa maneira de facela tamén, totalmente improcedente. Fala vostede cunha cobardía absoluta, escudándose e trasladándolle toda a responsabilidade, como dixen antes, á directora. Dice que a directora solicitaba a poda. Mire por onde, o 8 de novembro é vostede, porque vostede é Daniel Vega Pérez, e isto está asignado como alcalde, é vostede o que empezaba a resposta ao noso grupo indicando o pasado 30 de outubro a directora do IES, Gregorio Sam, chamou a esta alcaldía para solicitar a poda e a tala de árbores existentes. E ten a desfachatez, despois de todo canto pasou, de todo canto se descubriu, de vir aquí e dicir que se trata dun erro. Vostede, alá vostede e a súa parte. Fala do informe técnico da técnica de medio rural. Fala así por encima do informe técnico. Voulle recuperar uns apartados dese mesmo informe técnico que inicialmente non nos querían aportar, pero que non lles quedou máis remedio. Especie de tula. Esta árbore non mostra ningún síntoma de praga ou enfermidade. Salix babilónica, comúnmente chorón. Aparentemente non mostra signos de enfermidade. Ulmus. Son varias as árbores desta especie que se atopan distribuídas en distintas zonas, nos cales non se aprecian signos de enfermidade. Seguimos cos que estaban ao redor do cierre perimetral. Na parte traseira do pabillón polideportivo hai 4 exemplares que tampouco presentan signos de enfermidade. Vamos a ver, en que quedamos? En que quedamos? Cales son os criterios que os moven a vostedes a actuar desta maneira tan desproporcionada? Nós do que criticamos é de que se teña facendo, de que se estivera facendo unha tala desproporcionada, sorpresiva, prácticamente con notoriedade, con alevosía, e poñendo en perigo a comunidade educativa, principalmente aos nenos e nenas que ali van ás clases. Vou recordar unha cousa tamén. Vostede acaba de manifestar aquí, porque é o que fai habitualmente, remitirse a épocas pretéritas e volver a lanzar mentiras e insidias. A poda que se viña realizando, o problema é que hai 6 anos que non se realizaba. É o que dixo hasta o período de 6 anos. Pois mire, foi a señora directora do centro educativo, estaba eu presente nesa reunión, a que dixo que a última poda, a única poda que se realizou foi no último mandato do BNG. Agora, aclare vostedes, aclare con ela. Aclare con ela que me parece que ela tamén ten bastantes cousas que aclarar con vostede, que ainda está agardando por a aclaración que vostede lle debe. Vostede ten a afición primeira de seguir mentindo ao povo del Madrid. É un especialista nesta materia. Fala de motivos de seguridade. Fala de motivos de seguridade que todos estes traballos do Gregorio Sanz se fixeron por razóns de seguridade. E insisto unha vez máis, porque isto é dramático. Vostede mandou fazer todos estes traballos causando unha situación evidente de perigo, realizando talas, non podas, realizando talas nos horarios dos recreos e tamén na hora de entrada e de saída dos rapaces, dos pícaros, como puido ver todo o mundo, que ali nos amontoamos para saber e para descubrir o que estaba pasando.
empregando, como dixen antes, maquinaria pesada, bingos, empregando maquinaria perigosa, motoserras e demais, e deixando a salir ao alcance de calquera alumno, de calquera persoa que por ali pasase para poder armar un estropicio. Fala vostede de motivos de seguridade. Motivos de seguridade, e nem se preocupou por saber onde está o plan de seguridade que esa empresa que realizou a tala tiña que presentar ao Concello. Onde están os permisos que había que concederle a esa empresa para realizar os traballos? Ainda hoxe, a pesar de solicitalo en 4 ocasións e por escrito, ainda hoxe non foron capaces de entregarnos. Pero por seguridade, pois haberá que arrasar con todo, segundo o seu criterio, para evitar que un día que hai unha reflada de vento caia medio brincadeiro. Se for por seguridade, habría que actuar así. Mete por medio a Escola de Música, pero entre o Concello e a Escola de Música, resulta que eu tamén lle comentei sobre a actuación nas coñecidas como vivendas sociais diante da Rúa Clemente Martínez Pasarón, e de eso non comenta absolutamente nada. Deriva hacia a Escola de Música, evitando o debate, como que lle solicitaron unha actuación diante desas árboles. Iso é perfecto. Os técnicos soliciten ao Concello que demanden ao Concello que actúe, porque é a súa responsabilidade. Non a do técnico, a súa como alcalde e do seu equipo. E, por certo, o que lle piden é a poda, non a tala. Recordo, recorde que o que lle piden é a poda, non a tala. Non vai a ser que se lles vai a mal e teñen que arrepentirse despois como xa lles ten ocorrido. Mire, con podar e con limpar xa se arranxa o problema, con eso é suficiente. Fálame do parque, que se trata de un cierre na zona onde está o seco, na zona onde está a seco. Pois non sei cando teñen proxectado ou desde cando teñen proxectado, porque eu pregunto como é posible que tan só un mes despois da nosa petición, porque o día 20 de decembro fixemos unha nova petición para que nos aclarasen detalladamente se existían proxectos, actuacións de reforma do parque das inmediacións, e que nos contestan que non hai nada, que non hai ningún proxecto, ningún expediente, que non hai absolutamente nada, que o único que hai é a actuación da Praza de Pancho Maseda, da que, eso sí, nos remitiron o proxecto técnico. Recordo que é vostede o alcalde, non son eu que ten que dar as respostas, é vostede o que ten que dar as respostas, e é vostede o que ten que valorar tamén se está conforme coa actuación que o acredita, coa actuación da que é protagonista, evidentemente, desde que chegou a alcaldía, pero singularmente con este asunto. Vostede dedícase a falar, a lamentar, a volver a falar, a traernos a tempos de outras épocas, con tal de non respostar as nosas preguntas, porque non respostou nin a primeira. Non respostou nin aclarou absolutamente nada. No pleno do martes xa lle dixemos que parece que vostede pensa que está nun programa de monólogos, pero xa dicindo que ten vostede tan pouca gracia. É mellor que non siga por esa línea. E como parece que tampouco lle gustan os audios que lle acabo de amosar, vai-me permitir que lle lea un fragmento dunha entrevista que lle fixeron no diario O Progreso o 17 de decembro de 2023. A entrevista é extensa, pero este fragmento, desde logo, non ten desperdicio. O periodista facía a seguinte pregunta. No orçamento está recollida unha partida moi importante para o Parque de San Francisco, unha zona trascendental de Ribadeo. Que pode adiantar da idea que ten para ali? E contesta vostede. Imos empezar agora co proxecto, falando cos técnicos, porque xa tivemos unha reunión de análise, e do que falamos é dunha renovación en conxunto. Temos que darnos conta de que o parque, segundo está agora, en pouco tempo queda invalidado para seguir facendo as festas en Ribadeo, porque calquera escenario das orquestras de agora non corre. Dice vostede, non digo eu. E remata. Non podemos dar machadas ao patrimonio, como se facía ata o de agora. Pero que metía machadas ao patrimonio antes? Que metía machadas ao patrimonio? Ou é que se está referindo vostede xa ao asunto do mamotreto que vostede instalou na fachada do Concello? Iso sí que foi unha machada ao patrimonio, é o sentido primeiro. E sigue dicindo que xa teñen reservados aquí, que ali meteremos 200.000 euros, que é un parque que incumpre a lei. Pero como se atreve a dicir que é un parque ilegal? Como un parque ilegal? Como un parque ilegal? Se fixera hoxe un parque de novo, terá que facelo según as normas e según as cuestións que haxe que cumprir a día de hoxe. Pero como se pode ocurrir dicir que un parque centenario, unha arboleda centenaria é ilegal? E que cabe sacar iso? Insisto, señor Vega, isto non o dixen eu.
Isto afirmo vostede, o tratamento do 17 de 12 do 23. Pero non só dicía ese día, dicía antes e sigue dicindo ata o día de hoxe. E é vostede, porque é vostede o alcalde, o que ten que darnos aclaracións a todo o povo de Ribadeo. Mire, aquí ninguén está criticando, nin é un motivo deste debate criticar ou valorar que se corta alguna árbore con causa justificada. Eso ocurriu en algunhas ocasións, estou seguro que poderá seguir ocurrindo en función das necesidades de cada momento. Por tanto, falaba vostede de que repuxeron exemplares. Vou me permitir lembrarle que foron os gobernos anteriores os que plantaron máis de 300 árboles na zona urbana de Ribadeo. Vaya tomando nota. Aquí o que se está valorando non é, insisto, que se corten unha, dúas, algunhas árboles singulares, sino que o que se está valorando é a súa actuación neste asunto da tal indiscriminada de árboles, porque é o que foi unha tala, non unha poda. Se fosse unha poda, formes e todos vacasiñas, sin ningún problema. O problema é que ainda onde había que podar, no Gregorio Sanz, ainda hoxe está sin podar. Eso tamén debe tomar nota para que actúen rápidamente. E cando a oposición, un grupo de pais e nais, colectivos veciñais, e persoas que individualmente lle pedimos explicacións ou que simplemente, de maneira legítima, critican ou criticamos a súa actuación, vostede actúa totalmente ao contrario do que se espera dun alcalde de Ribadeo. Ni nos dá explicacións debidas, nin se reúne con quen lle pide, porque a día de hoxe ainda non se reuniu coa ANFA nesa reunión a 3 bandas que lle solicitaron coa directiva do colectivo, coa directora do centro e con vostedes mesmos. E non se sabe nada de nada. Noutra reunión trata aos veciños como cidadanos de segunda e para colofón bota a culpa de todo á directora do centro, sumando cobardía á súa prepotencia. Cobardía á súa prepotencia. Mire, xa sabemos que ten vostede maioría absoluta. Sabémoslo, encárgase todos os días de recordarlo, pero sobre todo o que ten é a responsabilidade absoluta sobre todo o que aconteceu e das preocupacións da xente ante a súa forma de actuar, pasada e futura. Vostede é o alcalde, xa o sei, xa o sabemos todos, o vicinantes encárgase todos os días de recordarlo, pero nós somos cidadáns. Nós somos cidadáns con dereitos, non somos os seus vasallos como se estivéramos na época feudal ou do despotismo industrial. Por certo, fíxese o que digo. Non teria vostede nin tan siquiera maneira de encaixar na época do despotismo industrial. É verdade que a déspota non hai quen llegar, pero o industrial é un pouco longe. Non se pode comparar a súa actuación con actuacións que nosotros fixemos previamente. Non se pode realizar ese tipo de acusacións, nin botarlle toda a culpa, nin decir aquí que se leva 6 anos sin facer a poda, porque ou vostede minte ou vostede está cego. Así de claro. Todo o mundo sabe perfectamente como se programaba, como se facía a poda. O que non sabemos nada é daquele anuncio que vostede fixo hai máis dun ano tamén dun plan de poda e de xardinería integrado. E que pedimos a información e ainda hoxe non existe, dito informe ni dito plan. A factura creo que sí, pero o informe non existe. Non desvíe a atención, céntrese no que estamos preguntando, porque a vostede non é o que ten que dar as explicacións. Vostede sabe que o fixo mal, sabe que o fixo moi mal, e por lo tanto o mínimo que debe facer é reconhecelo e poñerlle remedio. Nós e a veciñanza e nós, con presión, conseguimos parar esa atrocidade. Conseguimos parar esa atrocidade a pesar de que xa estaba bastante avanzada. Pero conseguimos pararla, senón aquilo iba a ser ainda bastante peor. Agora ten que ser vostede, debe ser vostede o que se comprometa aquí, neste pleno, e recoñeza públicamente que manexa 2 proxectos para o parque, e non solamente para a sede. Manexa 2 proxectos para o parque, como é a información que nos está chegando. Expóñaos públicamente. Deixe de mentir e deixe de ocultar información. Por unha vez, este a altura do seu cargo e escoita a xente.